A Coruña, no noso idioma. A Coruña, no noso idioma. A Coruña, no noso idioma. A Coruña, en galego. A Coruña, en galego. Moi bons días, moitas grazas por asistirdes a este acto. Se realmente a historia dos ataques contra a lingua galega moitas veces é unha historia de verdadeiros disparates, non, pola calidade e a cantidade das injustizas que temos que padecer, desa historia de disparates contra o noso idioma, o xuízo de hoxe de feito vai ter vai ser un episodio moi notável, non? O feito de que sexa denunciado máis unha vez un cidadán polo xuíz decano da Coruña, nin máis nin menos que por pedir que se cumpra a Lei de Normalización Lingüística, e por recordarlle a este magistrado, o xuíz decano, que ten obriga de cumprir e de facer cumprir a lei, porque non hai ningún outro motivo, non hai ningunha inxuria, non hai ningunha ofensa. O único que fixen eu como presidente da mesa pola normalización lingüística, igual que fixo antes o deputado Carlero Saimerich, ou que fixo antes o veciño da Coruña Eduardo Álvarez, foi recordarlle ao xuíz Antonio Fraga Mandián, ao xuíz decano, que ten que cumprir a Lei de Normalización Lingüística. El dixo aquí no xulgado hai uns anos, no motivo que desencadeou esta causa, que non ten ningún rubor en incumprir a Lei de Normalización. Que pasa? Hai leis que lle gusta e que se permite incumprir, como a Lei de Normalización, e outras leis que lle gustan, como a lei que lle permite denunciarme por inxurias, e que esa lei sí que vale. Hai leis de primeira e leis de segunda. Desde logo, por moito que queiran criminalizarnos, que queiran meternos medo, que o teñan claro. A mesa pola normalización lingüística e todas as persoas aquí presentes non imos calar a boca, imos a continuar a defender o noso idioma e defender o pleno cumprimento da Lei de Normalización Lingüística. Se eu estou aquí, pois é naturalmente para apoiar, dende logo, a Carlos Callón, diante dun xuicio, desde o meu punto de vista, absolutamente insostible, intolerable, non? Nada menos que unha persoa se ve sometida a xuicio porque critica manifestacións públicas dun xuiz, no? Que fai ostentación de non cumplir a lei, de non cumplir a Lei de Normalización Lingüística, e dende logo tamén un xuicio que ven a querer poñer de manifesto que se quere acalar calquer voz crítica, en fin, con comportamentos do tenor do adotado polo señor xuiz, no? Polo tanto, dende logo estamos vivindo nunha situación efectivamente definida como mundo ao revés. Son os xuíces os que teñen que respetar escrupulosamente o cumprimento da lei, e non pode ser obxecto, no, de persecución aqueles que defenden precisamente que a lei, pues, en fin, sexa respetada, no? Tamén quero decir que non nos calarán pola vía da represión, non nos calarán na defensa do idioma galego, do dereito a vivir en galego, de logo a vivir no noso país con normalidade en idioma galego, diga o que diga calquer xuiz que queira impedilo. No? Falamos galego, e temos dereitos, falamos galego, en galego, e de xustiza, en galego.